Unha vintena de mariscadoras de Carril enfróntanse á confraría. Os problemas comezaron o xoves cando, segundo denunciaron as mulleres, o Pósito retirou da venda na lonxa a produción de 3 delas. A praia de Compostela está toda aberta. Hubo 3 traballadoras que no seu dereito, no seu pleno dereito, foron a completar o marisco nunha zona que, según eles, non se podía, como vedes no papel, sí que se pode. E a esta xente, ao chegar á tarde, vamos a mirar os tiques e cando ven que en Infolonja non teñen o seu marisco. Vimos a lonja e resulta que o marisco non está nos seus códigos, está no código de venta da cofradía. En plena campaña navideña nos mandaron traballar unha zona onde a ameixa, aparte de ser escasa, era moi pequena. Entonces decidimos, as miñas compañeras e máis eu, ir a unha zona onde sale unha ameixa máis grande e gañar máis cartos. O enfrontamento rematou coa intervención da Policía Nacional e os gardacostas que levantaron acta da denuncia. Lonxe de por fin o problema, o venres repetíase a situación. Nós o que queremos enseñar é que nós estamos cumplindo co noso traballo. Aquí o que pon é extracción para viernes día 15, Ancho, que foi onde estuvemos nós. E onde mandou hoxe a directiva, é unha zona que aquí non pon no papel. Que está toda a playa aberta, eles poden traballar tamén ali. Nós non vamos a ir en contra dos nosos compañeiros. Hubo compañeiros que teñen medo e van ali porque teñen medo. Dende a confraría alegaron que o marisco fora recollido fora das zonas de explotación prefixadas e cun cupo diferente ao acordado. As afectadas, que na segunda xornada foron ao redor de 20, defenderon unha resolución que indica que toda a praia está aberta ao marisqueo. Chamamos ao guardacostas, o guardacostas tamén presentou un acta en conforme nos collemos o marisco donde está aberto, legalmente. Mandou os vigilantes da cofradía a vaciarnos o marisco. Os vigilantes, como viron que estábamos nunha zona que non se podía tirar o marisco porque estamos traballando legalmente, dixeron que seguiremos traballando porque non estamos facendo nada ilegal. Pediu os nosos nomes para seguir amedrentándonos e todo canto as artimañas de sempre. Nós non nos vamos a ir coa legalidade, ni nos vamos a pasar a ilegalidade, vamos a ir sempre co legal. E nós podemos traballar a playa, é o que vamos a facer. Tras presentar unha nova denuncia, as afectadas acudirán ao xulgado para reclamar os cartos perdidos das súas xornadas laborais. Ademais, apuntan os conflitos internos da confraría como a causa desta situación. Isto é a gota que colma o vaso. Aquí hai unha reunión, unha directiva, se chama a 3 persoas da directiva, as outras 3 non, porque non son afíns. Isto non pode ser. Isto a Consellería ten que formar parte, ten que tomar parte xa, porque senón nos queda presentarnos diante da Xunta, manifestacións a Santiago, acampar ali, ou a ver, isto ten que tomar parte, ten que reventar por algún lado, ou a Consellería toma parte, ou nós tendremos que estar todo o día no xulgado. Nós vamos ir ao xulgado en canto se acabe,